aprobou o que serán as liñas mestras dos orzamentos da Diputación Provincial para o ano 2015. Fixo, lóxicamente, a estas alturas con unhas pinceladas moi xenéricas. Por iso a nosa análisis vai a ser tamén moi global e vamos intentar profundizar, xa houve bastante nesta comisión, vamos intentar profundizar naquelas líneas nas que o noso grupo pensa que vostede e o seu goberno suspendeu. Primeiro, de un dato que eu lle rogaría que corrixira. Vostede dixo que a Diputación de Lugo era a Diputación que menos endeudada estaba. Acabamos de escoitar o presidente da Diputación de Coruña e dixo que a Diputación de Coruña tiña deuda cero. E falou vostede de transparencia. Desde logo, desde o Grupo Popular entendemos que vostedes en transparencia suspenden. Vostedes presumen de transparencia. Iso é certo que presumen de transparencia, pero a realidade non se corresponde con eses datos. Vostedes incumplen en estes momentos unha resolución do Valedor do Pobo. Vostedes cambiaron o criterio para ocultar os conceptos das facturas que pagan. Con ese cambio de acceso, restringiron o acceso da oposición tamén aos decretos e cambiaron para impedir que a oposición fiscalice e volva a denunciar casos moi discutibles, entre eles invitar a comer con cargo a fondos da Diputación a casi 300 sindicalistas dun sindicato próximo ao Partido Socialista e pagar por esa comida 7.338 euros. Ou pagar publicidade partidista do Bloque Nacionalista Galego empregando os logos da vicepresidencia primeira da Diputación, pago que foi corrixido pola denuncia do Partido Popular. Pero xa que di vostede respetar o Parlamento, deixe de incumplir como mínimo, para falar de transparencia, as resolucións do Valedor do Pobo. E non nos vale que a resposta de facer comparacións doutros tempos, porque vostede, señor Besteiro, supoño que vostede é responsable dos seus actos. E non se pode presumir de transparencia e ser hostil entorpecedor na labor de control da oposición. Vostede evita responder as preguntas. E quen lle fala, sabio, porque vai aos plenos da Diputación moitas veces. Non contestan vostedes no plazo marcado por a lei. E limitan o acceso aos expedientes. De 218 expedientes do grupo mayoritario da Diputación, que é o Grupo Popular, hoxe teñen pendentes a metade. Pero por incumprir, vostedes incumplen na súa casa, na Diputación de Lugo, o que o Partido Socialista e o Grupo Parlamentario Socialista demanda no Parlamento de Galicia. Non hai moitos días un medio de comunicación denunciaba que a web da Diputación non cumpría o catálogo de medidas que o Partido Socialista proponía no debate do Estado da Autonomía en materia de teléfonos móviles oficiais, en materia de publicidade, de rendición de contas sobre concesións públicas ou contratos menores. Vostede, como presidente, no que vai de legislatura, convocou a Xunta de Portavoces, a portavoz da Diputación de Lugo, unha sola vez. Pero é que, ademais, vostede é un presidente ausente. Na Diputación de Lugo. Vostede ofrece mostras evidentes das súas prioridades. A primeira prioridade, o Partido Socialista. A segunda prioridade, a Secretaría Xeral do Partido Socialista. E a terceira prioridade, a pesar de que os lucentes lle pagamos o seu salario, a Diputación de Lugo. E vou dar uns datos. Vostede, das 44 xuntas de goberno últimas que houve na Diputación de Lugo, faltou a 23. De 44, faltou a 23. É dicir, o 52% vostede non existiu. Vostede imagínase que estaría dicindo vostede se dos últimos 44 consellos da Xunta de Galicia o presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, faltara a máis da mitade. Pero máis, das 101 últimas convocatorias que fixo vostede, 55 corresponderon a actos da Secretaría Xeral do seu partido e 46 como presidente da Diputación. É dicir, vostede dedicoulle o 45%, a pesar de cobrar, da Diputación, e o 55% lle dedicou ao Partido Socialista. Pero máis é que, efectivamente, vostede dixo que era o 7º ano. Eu podo dicir que sou máis veterano tamén aquí, e eu contesteille tamén as 7 veces que vostede veo aquí. E vostede trae un discurso moi bonito, pero trae un discurso pouco creíble. E vostede vende ben, pero depois non cumple. Porque, mire, se vamos ao orzamento do 2014,
A partida destinada a vender a imaxe siga a pesar moito, máis de 1 millón de euros, 1.100.000 euros, frente, por exemplo, ao 1.100.000 euros que dedican vostedes a financiar de xeito incompleto, e xa profundizaremos despois, a partida de servicios de axuda no fogar. Efectivamente, vostede fixe uns orzamentos participativos, e isto lle permiteu crear titulares, ao cual vostede é moi aficionado, e prometer algo que xo veremos, pero xa lle adianto de antemán que non van vostedes a cumplir, porque vostedes na semana pasada, o seu goberno, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galegos, negouse a cursar nos orzamentos do ano 2015 varias peticións concretas trasladadas por veciños e asociacións, e negaronse a cursar unha fórmula formal para a participación dos alcaldes. Vostede falou do financiamento da axuda no fogar. Vostedes lle dedican ao financiamento da axuda no fogar, lle dedican un 15% do seu costo. 84% teno que financiar os concellos. A única Diputación de Lugo que non financia o 100%. E falou vostede e falou o señor Pombo da teleasistencia. Efectivamente, pagan o 50% e o resto pagan os concellos. A única Diputación de Galicia que non financia o 100%. As outras 3 diputacións financian o 100%. Pero é que a maior de todo iso, voulle falar de datos económicos, como vostede comprenderá. E moito do que prometen vostedes non se materializa. Sin executar. Lógicamente, temos que referirnos á conta xeral do ano 2013. Preto de 60 millóns de euros. Concretamente, 57.172.553 euros. Que é o 41%, señor presidente, señor Besteiro, do presuposto de gastos. É dicir, os lucenses, con vostedes, e con vostede, deben máis e teñen menos, pese a que vostede goberna de costas o 64% dos concellos da provincia, que son os que goberna o Partido Popular. Pero se facemos unha comparativa das contas xenerales 2013 e 2007, cando vostede entrou na Diputación, vemos que a inversión por habitante caeu no 2007 era de 85,46 euros e a inversión por habitante no 2013 é de 63,56 euros. É dicir, un 26% menos. Pero se vamos ao endeudamento por habitante, vemos que no 2007 o endeudamento por habitante era de 30,31 euros por habitante. E no 2013 é de 114,80 euros por habitante. É dicir, un 278% máis. Multiplicaron vostedes casi por 4, por 3,6 ese endeudamento. Pero se vamos ás obrigas pendentes de pago, é dicir, facturas sin abonar, no 2007 había pouco máis de 15 millóns, no 2006 pouco máis de 15 millóns de euros. No 2007, 18.832.000 euros. Pero é que no ano 2013 hai máis de 52 millóns de euros, señor presidente. Multiplicaron vostedes por 2,7, casi triplicaron, e estamos a falar dun incremento de máis do 176%. Estamos a falar dun incremento de máis do 76%. E se falamos do POS, mire, ninguna diputación, recibeu en este momento axudas para o plan de obras e servicios. A achega que fai os concellos na provincia de Lugo é maior a que fai a Diputación. A Diputación, 931.000 euros. E os concellos, máis de 1 millón de euros. Pero é que é un plan insuficiente, porque a aportación media por concello é de 14.300 euros. E non resiste comparación. Acabamos de escoitar o presidente da Diputación da Coruña, POS da Diputación da Coruña, 24 millóns de euros, contra 931.000 euros. POS da Diputación de Pontevedra, 15 millóns de euros. POS da Diputación de Ourense, 4 millóns de euros. Eso sí, mentres vostede, o seu goberno, poñen 931.000 euros para o plan de obras e servicios de todos os concellos da provincia, no ano 2013 fan convenios excepcionais por 4 millóns de euros para 15 concellos, dos cuales non hai ningún do Partido Popular, que goberna o 64% dos concellos da provincia. Pero é que, ademais, vostedes falan de recortes todos os días. A vostede énchese a boca de falar de recortes todos os días nos medios de comunicación. Pero, mire, se facemos unha comparativa do ano 2013 ao ano 2014, vostedes recortaron en igualdade máis do 41%. Vostedes recortaron na reserva da biosferra de terras do Miño máis do 24%. Vostedes recortaron no Museo do Mar, que é o único museo do mar que temos na provincia,
E o segundo que hai en Galicia, o terceiro, que hai outro en Bueu e outro en Vigo, vostedes recortaron máis do 23%. Vostedes recortaron en promoción cultural máis do 14%. Vostedes cansan, termino, señor presidente, vostedes cansan todos os días de falar dos sectores estratégicos da nosa provincia, de agricultura, gandería e pesca. Vostedes recortaron en agricultura, gandería e pesca máis do 45%. Vostedes recortaron en investigación científica máis do 35%. E se facemos unha comparativa 2007 e 2014, vostedes recortaron en investimentos reais máis do 63%. Vostedes recortaron en acción social máis do 67% e vostedes recortaron en rutas fluviais máis do 67%, máis do 27%. E falan vostedes de emprego e última pincelada, señor presidente, que xa o vexo vostede. Mire, fai un ano, nós, como grupo, censurábamos as políticas de creación de emprego da Diputación. Fixeron un mal uso, vostedes fixeron un mal uso de moitos recursos, de fondos europeos, dito seña de paso, creando algún plan. Vostedes están presumindo dun plan, que vostedes fixeron un plan que dos 67 concellos da provincia, 55 quedaron fora. Ese é o plan que fixeron vostedes. Pero que, ademais, vostedes fan unha discriminación de tal envergadura que foi denunciado por cidadáns, que foi denunciado hoxe por alcaldes. E a mellor prova de que era certo que lle dicíamos nosotros fai un ano é que vostedes hoxe van a facer outro plan, pero ese plan non o van a repetir. E non atopamos houve problemas co plan do 2014, pero tamén houve problemas, señor presidente, co plan do 2011. Verdad que houve problemas co plan do 2011. Verdad que hai unha sentencia firme do Tribunal Superior de Xusticia que acredita que vostedes fixeron a selección a carta en ese plan, que manipularon as bases porque aumentando o peso da entrevista personal sobre a prova de coñecemento para favorecer os seus afines. E agora, claro, van a facer un plan novo do que vostede hoxe nos ven a dicir, que tan solo serán e tan solo incorporará accións formativas. E eu fago unha pregunta. Vostede está en condicións de dicir ahora mismo aquí que toda a xente que vai ir a estas accións formativas vai ter unha homologación dos títulos e eses títulos van ser homologables para as persoas que esteñan. Nada máis, señor presidente, daría para moito máis isto. Señor presidente da Diputación, xa bon, xa lle deron bastante o resto. Eu fixenlle unha entrevista, fixenlle unha intervención sin ninguna actitude e, lógicamente, como grupo, poñendo sobre a mesa os datos que así o consideran no noso grupo. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Balseiro. Señor presidente, cando vostede queira... Vou empezar polo final, que eu creo que, bueno, pues, o que compre neste momento e o que tiña...